Hola a todos, que tal? Estamos aquí para seguir cos nosos tutoriais de o noso proxecto feudal a través do editor de escenarios do xogo Age of Empires 2 e hoxe imos a traballar un poquinho as partes dun feudo, algo que xa traballamos en clase. Polo tanto, o que vamos a facer é levar aquilo que traballamos na clase referido pois ao que é un feudo e as súas diferentes partes a través do que é o editor do videoxogo, editor de escenarios e de mapas. Por lo tanto, entramos no videoxogo e imos ao editor, modificar escenario, imos ao tutorial proxecto feudal, que é o que outro día fixemos. Aí temos o noso río, lembrades? Vale. E agora podemos facer nunha das dúas partes, neste caso o feudo. Faremos aquí a esquerda o feudo e a dereita a cidade medieval. Por lo tanto, imos co feudo. Para traballar co feudo, o fundamental vai a ser basicamente ter claro os xogadores. Xogador 1 será o noso feudo, señor feudal. Para iso temos que estar na idade feudal, idade inicial, idade feudal, e por outro lado, basicamente unidades. Vale, unidades. Ahora vedes que o mapa está neste caso sobre unha chaira, sobre unha gran chaira de céspede. Non vos preocupar porque en sesións posteriores faremos xa o que será o terreno, digamos que os detalles que dan lugar á paisaxe na que se van a situar estes escenario ou este proxecto feudal. Por lo tanto, vos decía, en unidades, especialmente en edificios, vamos a traballar hoxe as nosas partes do feudo. Ben, non hai feudo que non teña o seu castelo, de acordo? Por lo tanto, pois montamos o noso castelo. Neste caso, ademais así vamos a ir adiantando, vos vou ensinar unha pequena característica do terreno. O normal é que o castelo situese sobre altura, é dicir, que nos permita, neste caso, pois, divisar e controlar todo o noso señorío, como señores feudais. Por lo tanto, eu en terreno que podo facer xa soamente sobre o castelo, lle dou a elevación, teño diferentes tipos de elevación, vedelo, incluso podo facer un pequeno foso, vedes? Facemos un foso ao redor do castelo, non fai falta que ampliedes moito, porque o castelo simplemente é unha referencia, vale? Despois faremos o resto dos espacios. E agora comezo a elevar, bueno, pois aquí vou elevar un poquinho máis, indo por dentro, máis ou menos. Logo podo volver a retocar o foso, se quero, non hai problema, é para que vexade simplemente, vale? Exacto. Vou facer aquí a ronda do foso, vedes como podemos volver a retocar, non hai problema. Aí está. Ben. E agora vou a darlle máis altura aquí ao centro onde está o castelo. Por lo tanto, vou a subir pois unha elevación 6, por exemplo. Aumento o pincel, fixadevos, vedes? E xa teño o meu castelo. Vou levar un poquinho máis aquí con un pincel máis pequeniño, así, así. Vale. Ben. Teño xa o castelo que vai a controlar o señorío, vale. O castelo que vou a facer é, neste caso, rodealo dunha empalizada, non de muralla, sino de unha empalizada. Por lo tanto, vou buscar empalizada, edificios, empalizada, vale. Coño empalizada, voulle deixar aquí así. Así. Voy a deixar un espacio para a entrada. Veño por aquí. E listo. Vedes? Xa teño, pois, o castelo ca súa entrada.
Se logo preciso ampliar, pois ampliamos. A verdade é que incluso despois nos fai falta ampliar para un máis. Vale, o castelo ímolo acompañar porque o señor feudal é o que ten que ter neste caso, pois dende o punto de vista militar, máis potencia. Vamos a poñer uns cuarteles. Aquí temos un cuartel, un castelo. E lle vamos a poñer tamén un establo. Non hai señor que nos acompañe de cabaleiros, por lo tanto, imos a poñer un establo. Ben, que queredes acompañalo pois de algo máis? Pois, por exemplo, podes poñer unha torre, vale? Podes poñer, se queredes, pois unha torre, vale? Se ben eu non o faría, vale? Neste caso non lle vou a poñer torre. Ben, temos o castelo, teño neste caso os establos, teño tamén, pois, o cuartel. Ben, agora vou ca aldea, de acordo? Vamos ca aldea, que vai estar un poquinho máis anoxada. En aldea, evidentemente, ten que haber casas, vale? Entonces, pois, dispoñemos unhas casas a modo de rúa. A aldea medieval normalmente é pequeniña, por lo tanto, pois tampouco podemos poñer moitas casas, vale? Vamos a poñer así, unhas casas por aquí. E logo poñeremos unhas un poquinho máis separadas, que serán as dos campesiños libres. Así, unha e dúas. Vale. Ben, continuamos. Temos que ter o noso centro urbano, que é o espacio principal, por decirlo así, da vila. Ímolo poñer, pois, por exemplo, aquí, un pouco separado. Evidentemente temos que contar con un mercado. Xa sei que no xogo podemos ir creando todas estas cousas que a evolución, pero que nos temos que crear un mundo feudal, temos que crear o noso mapa feudal coas partes do feudo, igual que a cidade medieval. Un mercado, que vamos a poñer, pois, neste caso, neste lado da cidade. Logo podemos mover as casas, non vos preocupar. Vamos a facer así, vou a mover neste caso isto, e ahora pues vou a mover tamén as casas, creo así como unha rúa. Vale. Evidentemente temos que ter un muiño, pero un muiño que vai a ser unha deses espacios exclusivos do señor, vale? Polo que o señor ten monopolios. Polo tanto, pois cerca dos mansos, é dicir, os terreos que o señor lle dona aos campesiños para traballar, ponemos un muiño. Pois aquí poño o muiño, por exemplo, e agora poñolle as granjas, as terras de cultivo. Voulle poñer así, así e así. Vale. Outro dos espacios que forman parte dos monopolios polos que teñen que pagar impostos os campesiños, pois é a herrería. Pois aquí te ponemos a herrería a carón do mercado. Non hai aldea que non teña igrexa, polo tanto, pois vamos a poñer a igrexa. Neste caso a igrexa vamos a poñer aquí, a carón destas casas, pero pretiño tamén do centro urbano. Moi ben, seguimos. Outro dos espacios clásicos que forman parte dos monopolios do señor feudal é a ponte. Bueno, pois vamos a construir unha ponte.
temos a nosa ponte. Ponte final. Vamos a poñer máis. E listo. Ben, xa temos a nosa ponte creada. Fixados que máis está do cor do xogador 1, vale? Do señor feudal. Ben, temos as casas, temos o mercado, temos a ferreiría, temos a igrexa e temos o centro da aldea. Temos as vivendas e os mansos, con muiño. Logo temos que ter tamén os alodios, que son esos terreos que pertencen aos campesiños libres, vale? Que explotan libremente, que están fora do que sería os impostos do señor feudal. Pois teño aquí máis granjas e os poño pretiño de cada casa. 1, 2, 1, 2. Vamos a poñer unha casilla máis. Aquí. E vamos a poñer 2 granxas máis. Como se fuera unha mesma familia compartindo ese espacio. Moi ben. Seguimos. Que máis lle podemos poñer neste caso a o señorío? Ben, estamos falando de terra, estamos cas granxas, verdade? Temos que ter o espacio da reserva, é dicir, aqueles espacios exclusivos para a explotación do señor, que normalmente están explotados por servos. Ben, pois vamos poñendo unhas granxas e, como non, pois o señor terá que ter o seu propio muiño. Un muiño exclusivo do señor. Non é necesario que o poñades, de acordo? Incluso podemos poñer unha casa para os servos. Pois aquí e outra aquí. Moi ben. Pois xa teño o espacio, neste caso, do señor da reserva. De acordo? Continuamos. Vamos a poñer tamén un taller comercial que vamos a poñer neste caso, bueno, como temos mercado non o vamos a poñer, vamos a deixar o taller comercial esta vez para a cidade. Ben, continuamos. Vamos a deixar as unidades para outro momento e, polo tanto, o que vamos a facer agora é, fixadevos, alodios, aldea, mansos, reserva. Que nos faltaría? Bueno, pues nos falta algo fundamental, o bosque. Ahora podemos poblar de bosque todo o espacio que queiramos e logo podemos decorar con máis detalles, de acordo? Polo tanto, eu quero poñer bosque. Podo facelo así, mediante uso de árbores, vedes? Pero a mellor forma de facelo é aquí en terreno, mapa, e busco bosque, vale? Vou facer máis con un pincel grande, fixados. Podía facer bosque de pinos, pero como eu estou nunha zona oceánica, pois prefiro poñer bosque de folla caduca, vale? Podedes incluso ir combinando os tamaños, fixadevos, e vades facendo os vosos bosques, de acordo? Eu vos recomendo os pincéis pequenos porque vos permite de maneira moito máis separada, individualizada, ir poñendo espacios, vedes? Deixando espacios libres, deixando outros máis poboados, vedes? Facendo incluso, podo facer incluso, pois, vale, pequenos espacios onde despois podo poñer unha sorpresa que outra. Polo tanto, vou poñendo os bosques. Poñemos o bosque do señor e ao mesmo tempo pois xa vou aproveitando para ir poñéndolle o bosque noutros espacios naturais do que é o territorio correspondente ao señorío. Podedes incluso facer o seguinte:
que cun bosque eu podo incluso facer o seguinte. Podo incluso facer isto. É dicir, podo incluso poñerlle letras a través do bosque, vale? De tal formas, bueno, eso é algo que vos tedes que decidir en canto ao deseño, que é libre. Eu vou poñendo bosque por todos lados. Ves? Mais bosque. Xa logo ampliarei, non pasa nada. E logo podo retocar, quitar bosque, poñer máis bosque onde queira, vale? Outra opción de bosque aquí en terreno, acordados, terreno, mapa, é Robledal. Fixadevos. Por que me gusta Robledal? Bueno, porque me combina con este bosque, que é moi parecido, e lle dá, bueno, pois ese aspecto, vale, ven sendo o mesmo, xa vedes. Ben, pois eu vou non deixar así. Vou meter aquí un poquinho máis, uns cuantos máis, e listo. Que quero comprobalo? Veño a prueba e comprobo, pois, a ponte, os alodios, a aldea, a reserva señorial, aquí o parto do bosque e o castelo. Vale. Poderíamos incluir máis detalles. Para eso é importante que usades o vosso esquema de buxo das partes dun feudo. Vale, simplemente este é un tutorial. Doulle a guardar, cancelar, doulle a guardar como. Vamos a ver partida actual, menú, guardar como, tutorial proxecto feudal, aceptar e listo. Ben, pois aquí tedes, vale, fixados o bosque. Xa logo iremos pos detalles, non vos preocupar, xa apoiaremos detalles que caractericen máis a esta paisaxe, vai quedar ainda moito máis completo. Vale, estas partes oscuras son os bosques, vedes? Poderíamos dar máis bosque, xa logo podedes decidir. A ponte, a aldea, os alodios, os mansos e o castelo. Vale? Moi ben, pois deixámoslo aquí e o próximo día facemos o seguinte tutorial. Volvemos a guardar, saímos e isto é todo. Un saúdo.